Bos días. Caramba, moi bos días. Vamos a presentar a segunda edición do Fondo Xacobeo 2021. Dou a benvida a todos os medios de comunicación que nos siguen a través das pantallas e dos medios telemáticos e tamén a todas aquelas persoas que están do outro lado tamén da pantalla asistindo a esta presentación. Estamos de xeito presencial e agradecemos moito a súa presencia, acompañados de Nava Castro, a directora de Turismo, tamén dos secretarios xerais de Cultura e de Política Lingüística e dos secretarios xeral técnico da Consellería xunto coa directora de a Cidade da Cultura e tamén co director de Agadic. Ben, todos sabemos que fai pouco máis dun ano tivemos que adaptarnos, tivemos que vivir, tivemos que compartir a nosa vida cotidiana cunha situación pandémica que afectou a todos os sectores da vida, a todos os sectores da sociedade e que impactou con forza en ámbitos como pode ser o ámbito cultural e outros máis. Todos somos conscientes do que pasou. Os profesionais fomos todos obrigados a cancelar funcións, a suspender proxectos, a anular eventos, a reprogramar, a traballar en formatos diferentes, facer as cousas dun xeito diferente. Todo isto nun sector como cultural que está formado fundamentalmente por pequenas empresas, por un tecido empresarial de pequena dimensión, con moitos autónomos, e que tuvo que adaptarse e o fixo a unha situación absolutamente complexa e inédita. Dende a Xunta de Galicia fomos conscientes, dende o primeiro momento, que era necesario inxectar liquidez dun xeito inmediato no tecido cultural. Básicamente, para manter o emprego, para conservar as estructuras empresariais do mundo da cultura e tamén, por suposto, para axudar aos autónomos. Tivemos tamén, estamos facendo, que repensar un gran evento vertebral para o país como é o Xacobeo 21. Obviamente, neste ano 21 non vai ser o que tiñamos pensado, pero sí agradecemos en que sexa un elemento de reactivación económica, de reactivación cultural, de reactivación emocional nos meses e nos anos seguintes. Galicia foi, en este contexto e en este marco, a primeira comunidade autónoma que diseñou un plan de reactivación que estaba orientado fundamentalmente a manter a actividade turística tamén naquel momento e tamén a actividade cultural, apostando por potenciar a programación cultural e fomos capaces de inxectar liquidez para desenvolver en torno a 4.500 accións culturais, diseñar novos formatos, en certa medida apostar por un xeito diferente de facer as cousas que posibilitase combinar a situación pandémica co mantemento da cultura. En este marco se puxo en marcha o primeiro fondo de proxectos culturais Xacobeo 2021. Este proxecto foi un dos piares importantes, significativos, do plan de reactivación que presentamos no seu momento. Quería fomentar a creación de contidos de interese cultural con un sistema novedoso. Se mercaban contidos, se mercaban produtos orientados fundamentalmente, neste caso, ao pequeno autónomo, á pequena empresa e aos creativos en xeral de Galicia. Temos un balance satisfactorio, creo que un bo balance. Houve unha gran demanda, orzamentamos inicialmente 1,5 millóns e debido á importante demanda incrementamos 1 millón máis ata os 2,5 millóns de euros este primeiro fondo. Podemos financiar 353 proxectos, é dicir, 353 proxectos de autónomos, de pequenas empresas, das cales 148 destes proxectos estiveron vencellados ás artes escénicas, 127
estiveron centrados na dinamización da lingua e do patrimonio cultural e 78 estiveron vencellados ao turismo e ao Xacobeo. Houve un equilibrio entre a tipoloxía das actividades. De feito, un 45% das mesmas foron presenciais, se apostou por formato digital en torno a un 40% e un 15% foron mixtas. Un dato tamén moi significativo e que reflicte perfectamente o espírito co que foi lanzado e creado este fondo é a tipoloxía dos solicitantes. Persoas individuais, é dicir, autónomos, acadaron un 44% das solicitudes. Sociedades limitadas, é dicir, pequenas empresas, un 33% e cooperativas un 12%. Creo que foi e é un balance positivo e iso nos levou a Xunta de Galicia a apostar por un segundo fondo de proxectos culturais que hoxe presentamos e que o luns abrimos. Seguimos sendo conscientes de que estamos aínda nunha situación delicada para moitos sectores e con esta segunda convocatoria o que queremos que sirva para consolidar o tecido empresarial, manter o emprego, fundamentalmente na pequena empresa e nos autónomos, amosar ao público o talento dos nosos creadores, dos creadores galegos, e tamén configurar e crear unha oferta cultural ampla, plural e de calidade tamén en galego. Cales son as principais novidades deste fondo? Hai un incremento de orzamento, 3 millóns de euros. Os proxectos teñen unha maior envergadura, poden chegar hasta topes superiores, 6.000 euros en caso de autónomos, 15.000 en caso de empresas, cooperativas ou colectivos con empregados. Se reduce o prazo para presentar os proxectos. Hai un mes dende a posta en marcha ca intención de que poidan estar evaluados e activos en torno á primavera e o verán para poder desenvolver parte deles ao aire libre e, en definitiva, o que queremos é que siga servindo como un revulsivo e como un acicate para incentivar a acción cultural. Neste sentido, se enmarca a presentación de hoxe e queremos seguir apoiando a nosa cultura, apoiando aos creadores, apoiando as pequenas empresas, apoiando as autónomos en momentos de gran dificultad como os presentes e, sin máis, lle paso a palabra a continuación a Nava Castro, a directora xeral de Turismo, e posteriormente a Valentín García, que explicará con máis detalle os detalles da convocatoria e despois estaremos abertos ás preguntas que se nos queran formular. Moitas gracias. Moitísimas grazas, conselleiro. Moitísimas grazas aos secretarios, á directora. Moi bo día a todos e, sobre todo, os que estades detrás da pantalla. Alégrame moitísimo acompañarvos hoxe na presentación desta segunda convocatoria do Fondo dos Proxectos Culturais, un fondo nacido, como nos recordaba o conselleiro, precisamente no marco da reactivación turística e cultural. En este difícil contexto, a celebración deste Xacobeo, deste Ano Santo, ten que servir para todos nós como revulsivo, como motor, como ese motor de recuperación e como faro de inspiración e de esperanza. Son moitos os retos que nos toca afrontar cara á reactivación económica, pero tamén queremos insistir en esa reactivación emocional, especialmente en sectores tan profundamente afectados como son os vosos, o cultural e, por suposto, o turístico, pero tamén a enorme oportunidade que representa a celebración deste Ano Santo, deste Ano Santo especial, deste Ano Santo bienal, unha circunstancia excepcional que nos enche precisamente de satisfacción de que se anunciase a prórroga. Temos esa oportunidade e, de feito, traballamos nunha reformulación cara a adaptar
esa celebración que temos que seguir adiante e tendo moi en conta pois, as circunstancias sanitarias actuais e para celebrar pois, un Xacobeo vivo, un Xacobeo diversificado e, por suposto, un Xacobeo integrador, no que o talento local precisamente ten moitísimo protagonismo. Igual que as novas tecnoloxías, como que hoxe estamos demostrando. Traballamos para que sexa unha celebración que nos dé a oportunidade de seguir falando de Galicia, de seguir estando orgullosos do noso ámbito, tanto cultural como turístico, e, por suposto, pois, para ter sempre moi presente que a actividade cultural está enmarcada dentro desta programación do Xacobeo. A divulgación, as artes escénicas, a música, o teatro, forman parte e son os protagonistas destes proxectos culturais e creemos que con esta segunda edición van a estar tamén moi presentes. Estou segura que se seguirán beneficiando todos eses proxectos que se presentaron e, por suposto, el decirvos que estamos esperanzados e ilusionados en poder continuar pouco a pouco, con sentidiño, ir abrindo esas posibilidades das distintas celebracións, das actuacións tanto culturais como escénicas e, por suposto, pouco a pouco ir recuperando a nosa vida e o noso ritmo de actividade. Pola miña parte, máis nada, moitísimas grazas. Moi ben, moi bo día. En primeiro lugar, temos que aclarar, acabame de comunicar dos servizos técnicos desta retransmisión que está habendo algúns problemas de enlace pola cuestión técnica do acceso a esta videoconferencia, dicir que estamos procurando que a súa grabación logo sexa colgada na páxina para calquera aclaración de que hoxe fagamos, que quede de forma permanente, pois que non poidades acceder agora en digital, que o poidades facer a calquera momento. Tamén dicir que se non fose posible conectar, pois repetiremos por medio dunha videoconferencia máis sinxela calquera tipo de aclaración sobre o que hoxe imos dicir aquí, porque, repito, según nos acaban de comunicar, hai algúns problemas técnicos de última hora que están impedindo a eses centos de persoas que estabades intentando conectarvos, pois ter acceso ao que hoxe aquí estamos comunicando. O que estamos comunicando, en definitiva, é, como xa anticipou o noso conselleiro Román Rodríguez e a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, a segunda edición do Fondo de Proxectos Culturais. En realidade, é unha liña de actuación rápida para, por un procedimento sinxelo e corto, poder comprar produtos culturais que a empresa e os autónomos do ámbito da cultura teñades para poder ofertar á Xunta de Galicia e a Xunta como administración mercalos e liberalos para que estean a disposición do público xeral. Pretendemos, por lo tanto, como xa se comentou aquí, mostrar ao público destinatario todo o talento creativo de Galicia, facer unha axuda permanente e que consolide a actividade da empresa cultural e favorecer tamén a oferta pública e a sensibilización social cara á cultura galega nestes tempos tan especiais, nas circunstancias que nos están a pasar e que xa foron referidas aquí e que por iso non vou volver a repetir. Para quen é o Fondo Xacobeo 21? Pois, en principio, para todos os profesionais da cultura. Outra cosa que pretendemos é que ninguén quede fora, que ninguén quede atrás, que todo o mundo que o necesite ou que teña que traballar, como digo, nestes momentos tan delicados para o sector cultural, pois que poidan solicitalo. Profesionais do sector cultural que teñan domicilio fiscal en Galicia, empresas con traballadores a cargo, cooperativas e entidades
entidades sociais sen ánimo de lucro, pero ollo con esta apreciación que vou facer agora, que teñan persoal a cargo, que teñan persoal en nómina, non é unha liña de compra onde poidan ofertar entidades en ánimo de lucro que non teñan profesionais no seu cadro de persoal. O que pretendemos con isto é dunha lectura moi fácil. O que pretendemos é que esta inxección de diñeiro na industria cultural chegue aos profesionais da cultura. Entón, valen as entidades non lucrativas, pero que teñan que pagar nómina persoas da cultura. Entendidas nun sentido amplo. Quer dicir que son axudas ou son compras que non só queremos que cheguen a actores, a actrices, a músicos, senón tamén a técnicos, a persoas que traballan en ámbitos culturais do máis diverso, que teñan contido cultural e que estean realizados en lingua galega, ademais de outras linguas en que poidan ofertársenos eses produtos, pero tamén poden presentarse compañías de danza, empresas que leven a cabo exposicións, orquestras, quen organice xornadas, certames ou festivais e que nos ofrezan o produto resultante desas xornadas, deses festivais, deses certames. É dicir, o que non imos a comprar é a organización dunha xornada, pero sí, por poñer un exemplo, si os vídeos, as publicacións que poidan detraerse, digamos, da celebración desas xornadas, festivais, etc. Unha aclaración tamén para unha pregunta que nos saen sempre. Non son unhas axudas que valgan para librerías. As librerías entendemos que entran por outra liña de axudas distintas, dependentes, neste caso, da Secretaría Xeral de Cultura. Só poderán solicitar as librerías que estean dadas de alta ou que no epígrafe de editoriais. Se hai algunha librería, como hai algúns casos, que se dedique tamén a editar libros, sí poden, dende esa marca editorial ou dende ese CIF de actividade editorial, ofertarnos, neste caso, venda de libros ou de catálogos ou do que estimen oportuno. Dicir tamén que teñen que ter sempre empregados, teñen que ser sempre entidades que poden ser unipersoais, o caso dun autónomo sen persoal a cargo, ou empresas que só teñan un empregado, pero teñen que ter empregados do ámbito da cultura, porque é o que onde se quere chegar en todo caso. En que modalidades temos? Aquí hai un pequeno cambio con respecto ao fondo do ano pasado, un cambio moi pequeno, pero si hai algún no que tedes que repasar. 3 modalidades segundo o tipo de produto ou de servizo que se nos queira vender, que queiran que nos compramos. Hai un primeiro formato, que é o formato digital, que son os produtos en, xa se pode entender, vídeos, música, películas, documentais, fotografías, libro electrónico, moi importante tamén, unha pregunta que se nos adoita facer tamén. Se eu quero escribir un libro e publicarlo electrónicamente, en que formato entraría? Pois ben, neste primeiro, formato digital. O formato presencial son as exhibicións ou representacións en espazos abertos ou en espazos pechados, pero sempre onde designemos a Xunta de Galicia. Esta é outra precisión que tamén hai que facer. As compañías ou as empresas poden nos ofertar actuacións no ámbito presencial, un número de actuacións concretas, pero será sempre a Xunta de Galicia, a Consellería de Cultura, Educación e Universidade, quen designe onde van ser esas actuacións. Espectáculos de todo tipo, musicais, teatrais, contacontos, obradoiros, exposicións, murais, hai un amplo elenco e dicir sempre que a vocación desta convocatoria é chegar a todas as posibles variantes que o feito cultural ten en sí. Nese sentido, as comisións de valoración van ser moi receptivas a calquer tipo de manifestación cultural que se poida marcar neste sentido. E, por último, os produtos materiais, que son un pouco máis sempre os clásicos, pois venda de libros, de CDs, de DVDs, de xogos, de mercadotecnia de calquera tipo que teña que ver co ámbito cultural. Se entendes aquí, os produtos que se entregan materialmente, digamos, contra unha factura, que se xestionan así. E, despois, por último, tamén dicirvos que se poden combinar varios formatos. É aquí tamén moi importante precisar que cada empresa, cada autónomo, pode presentar un só proxecto, só un, pero dentro dese proxecto pode englobar, pode ofertar
produtos de formatos distintos. Por poñer un exemplo, un autónomo ou unha empresa pode, dentro do seu proxecto, incluir unha oferta que teña actuacións presenciais e, ao mesmo tempo, unha venda de un número de discos, por poñer un exemplo. Ou pode ofertar a venda dun vídeo que vai acompañado de actuacións presenciais nun teatro, nun auditorio ou ao aire libre. Pódense combinar os formatos, pero dentro dun só proxecto. Dicir tamén que dentro do formato presencial, e isto é tamén moi importante, é só no presencial, as empresas, os autónomos, estarán obrigadas a presentar un plan B. Explícome. Ademais das actuacións en formato presencial, terán que engadir unha memoria alternativa e un orzamento alternativo por si a situación sanitaria se complicase ou unha situación de pandemia ou dunha nova onda nos obrigase a non poder sair, a non poder actuar en teatros, auditorios ou fora, pois poder reconvertir ese produto no formato digital e vendernos o formato digital. E isto a mellor así non é moi fácil de entender, pero sí decirvos que o que tratamos aquí é de garantir, en todo caso, que as empresas e que os profesionais poidan asegurar o seu traballo, en todo caso, e facturalo nunha situación sanitaria complicada, de mobilidade complicada, de realización complicada, que sería cando máis falta faría, evidentemente, pois a colaboración da Administración para sair dela e, por tanto, queremos asegurarnos de que van a sair adiante. Comunícame aquí que a razón dos problemas técnicos que houbo co enlace e ca conexión, recibistes un enlace novo, que ten que haber un enlace novo que vos chegou a todos, e reiterar as disculpas polos problemas técnicos que está habendo. Está chegando un enlace novo a todos os que estabades querendo conectarvos con esta retransmisión. Seguimos aclarando conceptos con respecto á forma de presentación. Xa o señor conselleiro explicou a ampla dotación presupostaria neste ano 21 do fondo, 3 millóns de euros, e unha das grandes novedades que tamén hai é que, consonte a este incremento do total da dotación do fondo, pois tamén se incrementan, con respecto ao ano pasado, as cantidades que se poden solicitar. Este é tamén un aspecto moi importante e interesante, evidentemente, para os profesionais. As empresas con persoal contratado, os autónomos con persoal contratado, as entidades en ánimo de lucro con persoal contratado e as cooperativas poden presentar nos proxectos de ata 15.000 euros. O ano pasado eran 10.000 euros, este ano son 15.000 euros. IBE incluído. Isto é moi importante tamén dicilo. As empresas sen persoal contratado, as empresas culturais, e os autónomos sen persoal contratado poden presentar proxectos de ata 6.000 euros, co IBE incluído, outra vez. O ano pasado eran 4.000 euros, este ano son 6.000 euros. Con isto podemos dicir que se incrementan as cantidades de dotacións con respecto ao ano pasado. Importante, empresas autónomos con persoal contratado, entidades sen ánimo de lucro con persoal contratado e cooperativas, ata 15.000 euros, empresas en persoal contratado e autónomos sen contratado ata 6.000 euros. Unha dotación total de 3 millóns de euros. Que tipo de contratos imos facer? Aquí non me vou parar case nada, porque se algún de vos quere máis información, ao final daremos teléfono e correo electrónico para informarvos. Pero o que estamos, teremos vos puntualmente de todo, pero para que vayades tendo unha idea, serán 3 tipos de contratos distintos. Un contrato de adquisición e creacións digitais, para os que vayan en formación, para os que vayan ao formato digital, de servizos, para os que vayan a actividades representadas, no que chamamos o formato presencial, e o contrato de compra de produtos materiais para as compras de diversa índole. Son 3 tipos de contratos, sempre baseados na contratación menor da Administración, por lo tanto, nos dá a facilidade de poder facelo dunha forma rápida, precisa e poder pagar tamén con inmediatez estas cantidades que xulgamos moi necesarias para todos os profesionais que vos movedes no ámbito da cultura.
En que condicións o facemos? Bueno, pois, como dixen antes, un proxecto, nada máis por profesional, por entidade ou por empresa. Algo moi importante tamén que xa nos estades empezando a preguntar. Poden volver a presentarse aqueles proxectos que xa foron presentados o ano pasado e que non acadaron a cantidade porque se esgotou o crédito, como moitos de vostedes, moitos que estades escoitando, sabedes. Pois sí, podedes coller eses proxectos sempre que non fosen comprados o ano pasado, evidentemente, axustalos, evidentemente, ás bases deste ano, que, como dicimos, aínda que non teñen moitos cambios, si teñen algúns que son sustanciais, ademais, pero si podedes volver a coller eses proxectos, se non foron vendidos a ninguna outra entidade nin a administración, e presentalos este ano. Moi importante tamén que todo o mundo entenda que isto non é unha subvención, é unha liña de compra. É dicir, nós estamos comprando produto cultural, non estamos axudando nin subvencionando actividade cultural, estamos comprando. Entón, todo aquilo que se nos oferte e que nós aceptemos e compremos é propiedade da Xunta de Galicia e, por lo tanto, da Administración Pública e quedará liberado na súa difusión, evidentemente, e para unha finalidade de difusión pública e de sensibilización pública, como digamos. Ao ser así, tamén aclarar de que teñen compatibilidade con outras axudas, é dicir, porque nós estamos comprando o obxecto que se nos oferta. Poño un exemplo. Se unha editorial nos oferta un número de libros, eses libros puderon ter recibido unha axuda para a traducción, por exemplo, ou para a maquetación, porque nós o que estamos comprando é os libros que se nos oferta. Eses libros son da Xunta de Galicia, evidentemente sempre para utilizar con finalidades nunca lucrativas e nunca irían á venta, por suposto. Serán, pois, seguindo co exemplo dos libros, para distribución, en bibliotecas públicas, en centros de ensino, para agasallo institucional, para o que sexa. Pero eses libros son propiedade da Xunta de Galicia. Quer dicir que todo o que compremos pasa a titularidade pública, sexa un vídeo, un libro, unha representación teatral, evidentemente, como digo, sempre no formato gratuito, nunca irían ao mercado. Que prazos temos? Cando vamos a empezar con todo isto? Pois xa, evidentemente, xa dixo antes tamén o conselleiro, hoxe é a presentación pública, pero o prazo abrirá o próximo luns, publicaremos xa as bases, unha guía do usuario que creemos que vos vai ser moi útil para entender rapidamente todo o procedimento e tamén os anexos que hai que cubrir. Entendede tamén que este é un procedimento preparado e pensado para tempos de pandemia. Quer dicir que especialmente pensado para que non teñades que sair en ningún momento da casa, sequera para levar un papel a ningún lado. Está pensado todo no formato en liña, no formato digital. Isto quer dicir que, desde o primeiro momento, podedes interactuar con nós dende un ordenador ou dunha tablet na vosa empresa ou no lugar onde esteades, onde, por circunstancias sanitarias, o gallá que non, pero non teñamos unha mobilidade restringida. O prazo, entón, de presentación vai ser dende o día 9 de marzo ata o día 8 de abril. Isto é moi importante, porque sabedes que as datas e estes períodos de rexistro, por dicirlo de algún xeito, son inamovibles. Se hai algún problema técnico, repito que despois vos daremos o enlace ou a conexión para poderlo consultar. En definitiva, só un mes de presentación, que é o normal neste tipo de convocatorias. Por que o quero aclarar? Bueno, porque o ano pasado, polas condicións especiais que se deron, acordadvos que convocamos este fondo cando estábamos en confinamento, pois deuse máis de 2 meses de prazo, pero era por circunstancias especiais que estábamos pasando. Este ano o prazo vai ser dun mes. Entón, moi importante non despistarse aquí tampouco. Ata cando vamos poder presentar ou traer os produtos que nós lle ofertamos á Xunta de Galicia e que decidiron comprárnoslo? Ata o 15 de decembro. Haberá algúns contratos que, pola súa natureza ou pola súa especificidade, intentaremos que se realicen antes. Con isto que quero dicir? Que canto antes entreguedes os produtos, pois mellor para as empresas e para os autónomos, porque evidentemente antes son entregades, antes concluídos o traballo, antes ides a cobrar, pero tamén mellor para a administración. Canto antes tramitemos cada unha
dos centos de proxectos que supoñemos que nos van a chegar, o ano pasado foron máis de 1000, pois canto antes o tramitemos para nós tamén mellor, para a nosa operativa e para a nosa actuación como administración responsable que somos a hora de darlle a maior rapidez e a maior diligencia a todos os vosos proxectos. Por lo tanto, o último prazo para a presentación dos proxectos vai ser o 15 de decembro, pero intentaremos e pedimos que por parte das empresas e dos profesionais tamén intentedes pois concluílo antes e entregalo no antes. Canto antes, mellor. Que documentación teño que presentar? Pois é un procedimento tamén moi sinxelo. Como xa dixen antes, pensado para actuar en todo tipo en liña en todo momento. Veredes a partir do luns, que é cando vai estar colgada xa toda a documentación no portal da Lingua Galega, no portal da Consellería de Cultura, cubrir as solicitudes que ides ver aí en liña, os anexos 1 e 2 e a documentación complementaria, que será a memoria do meu proxecto e o orzamento do proxecto que estou presentando. Moi importante, como podedes ver aí na pantalla, que os proxectos presenciais traian esa segunda memoria e ese segundo orzamento alternativo. Se non podo representar a miña obra de teatro porque se perimetrou a miña zona ou porque o lugar onde iba a representala confinouse a xente, teño que ter ese plan B, e ese plan B é a segunda memoria e o segundo orzamento. Moi importante tamén, o orzamento ten que coincidir co presentado para a modalidade presencial. É dicir, se eu oferto unha obra de teatro, por poñer un exemplo, por 10.000 euros, e teño que pasar ao plan B, e teño que vendela en formato digital, o orzamento ten que ser pola mesma cantidade. Non pode ser nin por máis nin por menos. O único que cambiamos é o formato, o soporte que lle imos dar. En vez de ser presencial, vai ser digital. Pero a cantidade ten que ser a mesma. Iso sí, teño que explicala nesa segunda memoria. Como teño pensado facer? Se o meu número de maxia, se a miña actuación musical non pode ser presencial ou non pode ser toda presencial. Imaginemos que unha empresa pois, nos oferta 10 actuacións e só pudo facer 5 e de repente pois establecese pois iso, unha restricción de que non se pode actuar presencialmente, as outras 5 teñen que pasar a digital. Vale? Pois teñenlo que explicar nunha memoria e o orzamento total polas 10 actuacións terá que ser o mesmo, non pode variar. Tamén é moi importante, aínda que iso xa cada empresa terá que facelo puntualmente, a representación. Sabedes que moitas veces as empresas teñen diversos representantes, hai unha casuística moi diversa aquí, ter moi claro quen actúa con poder, quen ten poder suficiente para contratar, para establecer. Na guía do procedimento aclarámoslo, eu creo que bastante, pero, en todo caso, neste caso da Secretaría Xeral de Política Lingüística, da Consellería, podémosvolo aclarar. Estade sempre moi pendentes tamén da páxina, como digo, do repositorio onde temos toda esta información, porque aí puntualmente iremosvos atendendo. Para resumir xa e para rematar, importantísimo, o prazo do 9 de marzo ao 8 de abril. Os formatos en que nos podedes presentar as vosas ofertas, formato digital, formato presencial, ou produtos materiais, ou a combinación dos tres. Podes combinar dúas delas, as tres, nun único proxecto por empresa. E por último xa, pois queremos que isto sexa unha relación fluida, queremos estar ao vosso dispor en todo momento e por iso dotamos un teléfono que é un correo electrónico, son os mesmos para os que xa participaste no fondo do ano pasado, son os mesmos que tiñamos o ano pasado, teléfono 687-041-884, onde permanentemente teredes atención personalizada para cada unha das dúbidas ou de calquera cuestión que vos poida xurdir ou acontecer. Un correo electrónico info-medio-fondo-x21@xunta.gal, o correo que temos tamén dotado para o fondo, para facer consultas, para facer aclaracións. Haberá un botón permanente na páxina da Consellería de Cultura, Educación e Universidade, na páxina do portal da Lingua Galega, linkado a todos os demais portais dependentes da nosa Consellería. É moi importante facer un seguimento de todo o procedimento dende o principio, porque, hai cousas dúbidas que poden ser aclaratorias e valer para todo o mundo, cousas que vos poidan ir xurdindo. Non deixedes nunca de preguntarnos, ainda que vos parece que a pregunta pode ser moi simple ou que pode ser unha perogrullada, mellor aclarar as cousas antes que a que presentedes os proxectos e logo haxa que andar facendo requirimentos ou que o vosso proxecto sexa desbotado por documentación incorrecta ou insuficiente.
mellor preguntar sempre antes, non temos ningún problema, serán respondidas todas e absolutamente cada unha das preguntas que fagades. O que sí queremos é que, en virtude da dilixencia e da rapidez que queremos que este fondo alberga na súa filosofía para actuar rápido, como dicía ao principio, sobre a empresa cultural, ter un contacto fluido con, como digo, con profesionais, con empresas e con todo tipo de xente da cultura que queremos que se beneficie desta liña de axudas. Vou dar agora a palabra para clausurar, para o peche deste acto, ao señor conselleiro, a Román Rodríguez, reiterando unha vez máis pois a nosa dedicación e o noso desexo de que este procedimento que hoxe comeza para este ano 21, pois que redunde no beneficio da industria cultural. Ten a palabra o Román Rodríguez González. Gracias, Nava. Bueno, antes de nada, pedir disculpas de novo a aquelas persoas que quixeron entrar en esta xornada formativa e non o puderon por un problema técnico co enlace. Pese a todo, unha vez que se repuxo, estamos a falar de prácticamente 300 persoas que estiveron en línea escoitando pois, a exposición que se fixo pois, deste fondo de proxectos. E quero dicir que, por a expectativa e por o interés que xenera, vamos a, por unha parte, a colgar a grabación explicativa na página web da Xunta de Galicia para que calquera persoa a poida seguir con independencia de que non poidese ter entrado hoxe na mesma, e tamén repetiremos ao longo da semana pois este formato explicativo para que as persoas e os autónomos e pequenas empresas do mundo cultural pois poidan ter toda a información cumprida e necesaria para poder impulsar pois, os seus proxectos e que ningún proxecto, ninguna idea que poida encaixar en este fondo se quede fora por unha cuestión, digamos, de mala información ou de mala praxis da elaboración do proxecto. Con todo, estábamos a falar de 300 persoas, o ano pasado, nesta mesma presentación, superamos os 1000 e estou seguro que hoxe teríamos un número pois, semellante para poder informar sobre este aspecto. Non? Dito isto, si tamén sabemos que os medios de comunicación si non tuveron ningún tipo de problema porque iban por un enlace específico para eles, co cual calquera cuestión, calquera dúbida ou pregunta que se queira facer, pois de gusto pois a responderemos a continuación. Preguntas polo chat? Non hai por agora, non hai. Pois moitas gracias e agrademos pois que este segundo fondo sexa tan útil para o sector e para a promoción cultural e da cultura en Galicia como foi o do ano pasado, que, como xa dixemos antes, tuvo un balance moi satisfactorio. Moitas gracias.